Moi bo día, miña querida xantiña de Polo Mundo Adiante. Este vai a ser un vídeo especial, a moita xente vai a dar un pouco de grima porque vou a enseñar pichocas, miñocas, lombrices. Se eres das persoas que pensas que todas as lombrices que hai son maravillosas na terra, tes que ver este vídeo, porque non todas son boas. Vou vos a presentar a miñoca saltarina, miñoca asiática, un mal bicho na nosa terra. Estaba aquí empezando a preparar este bancal e este terreno para cando veña o tempo de empezar a plantar os meus tomates, os meus pimentos e as miñas cousiñas do verán. E encontríme con unha individua e dixo, pois vou a enseñar a xente, porque a maioría das persoas pensan que todas as bichocas que existen que son boas. E non é así. Existen miles de especies diferentes de familias de miñocas neste mundo. Pero, bueno, nós o que temos que fijarnos é que a que vos vou a enseñar é unha especie que está empezando a aparecer nas terras, non só aquí na miña, sino nas terras, que pode ser introducida, pois, sobre todo cando compramos ao mellor sustratos, que pode vir ou algunha pequena ou algún ovo que nasan na terra, ou tamén en plantas. É algo do que non podemos escapar. Supónse que cando compramos unha planta ou cando compramos un sustrato, ben certificado polas autoridades competentes, pero, bueno, o que é os análisis é así, é imposible que analicen todo canto entra, non? Entonces é inevitable que cada vez o mundo que está máis globalizado é que teñamos especies que antes non tiñamos. Aquí a temos, unha das saltarinas, fijadevos. Espero que poida enseñarvos isto ben, porque son as galerías que fan que son totalmente verticales hacia baixo. Fijadevos estes buretiños, non sei se se chegan a ver moi ben. Este tipo de bichocas son unhas asesinas da nosa terra, porque a diferencia das nosas miñocas, digamos, autóctonas ou da miñoca californiana, que pode ser tanto a fétida como a Andrei, o que fan é alimentarse, mirade como se move, o que fan é alimentarse de materia orgánica que está en descomposición. O sea, que o traballo todo, canto fan o outro tipo de miñocas, todo o compost, digamos, que botamos ou o vermicompost ou así que botamos na nosa terra para fertilizala, estas cómeno. Teñen un sistema digestivo totalmente diferente ás outras, moi lesos de que a súa caca sea rentable para as plantas, o que fan é, máis ben, deixar a terra totalmente desnuda, desnutrida, como seca, fana como inerte, porque se alimentan da materia orgánica que deixan as outras ou que ti aplicas na túa terra. Truco, as galiñas encantanlles, dalles igual que se unha, aínda lle gusta máis que as tipo californianas, o sea, cómenas ben. Deixo caer aí. Aquí teño a miña vermicomposteira e na miña vermicomposteira o que teño é miñoca californiana, porque é a que mellor se adapta a vivir en cautiverio, é a que mellor vive como máis superficialmente e é a que mellor vive como en comunidade. Gustalle estar amasando todas xuntiñas, así pode haber todas xuntas, pois 2000, así todas xuntas. E viven ben así, por iso é o mellor tipo de miñoca para poñer nas nosas vermicomposteiras, porque están a gusto, porque se adaptan super ben e porque nos fan un humus de lombriz da mellor calidad. Vou vos a enseñar os individuos. Mirade.
Este é un tipo de miñoca que se chama californiana. E aquí hai mezcladas dúas familias diferentes que son a Andreia máis a fétida. Unha é máis violeta e outra é moi naranxiña. O que define a miñoca californiana, para distinguila ben, é que ten como se foran uns arillos como anaranxados ou violetas, dependendo do color dela, e ten como unhas rayiñas que se ven perfectamente como uns anillos. É unha miñoca que no seu estado adulto non é moito máis grande que esta. E mirad esa chiquitina aí, recién nacida. Son moi pequeniñas cando nacen. E como vedes, vive perfectamente aquí toda xuntiña. Gustalle estar así, toda xuntiña. Encántalle. As bichocas californianas aliméntanse de materia que está en descomposición. Ten unha fruta e están aí todas en dentro. Aliméntanse da fruta ou de restos vegetales cando están así moi descompostos. E o que nos deixan a cambio é humus de lombriz de primeirísima calidad. O humus de lombriz é ouro negro na nosa horta, o sea, é o millor fertilizante, nutriente, aportador de nutrientes para as nosas plantas que lle podamos botar á nosa horta. Está estable, o sea, xa está fermentado porque o sistema digestivo deste tipo de miñocas fermenta a materia e xa está disponible para as plantas. O sea, as bacterias que viven na terra van a poder asumilo perfectamente e as plantas só poden absorber directamente así, do que lle botamos. O sea, é do millor. Despois temos o outro tipo de miñocas que digamos que é como a nosa, non? A autóctona, que é como un pouquiño máis rosada, e máis gorda, suele ser máis grande tamén, e ten como unha parte, a parte como da cabeza pola que anda, que ás veces é difícil, e sobre todo se lle tocamos, ponse puntiaguda polos dous lados. Pero se non, a súa parte da diante, que é por onde anda, queda como máis aplanada, é como unha cabeza máis como non sei, como parecido a unha cobra, non? O que pasa é que esta non sirve para vivir na vermicomposteira porque non é un tipo de miñoca. Unha, non lle gusta vivir todas xuntas, non lle gusta vivir en comunidade. É un bicho solitario. Segundo, non lle gusta vivir na parte superficial de arriba, o sea, prefiere enterrarse, vivir en solitario e sobre todo vamos a encontrar, por exemplo, debaixo de algo moi pesado, moi oscuro e moi frío, como pode ser unha pedra ou cando levantamos algo que leva tempo pousado na terra, non? É moi beneficiosa tamén para a nosa horta porque, ao igual que a californiana, o seu sistema digestivo é bo, come materia que está por descompoñer e deixanos a cambio un humus excelente na nosa terra, o sea, vai a mellorar sempre a nosa terra, pero non vale para vivir en cautiverio porque non lle gusta, porque escaparía, nin lle gusta vivir rodeada de iguales, nin lle gusta vivir na parte superficial. Entón, esta é moi boa na nosa terra, pero non vale para composteira, para a vermicomposteira, digamos. Na composteira poden estar onde lle dé a gana. Teñen libertad absoluta, levan aquí no planeta Terra máis tempo que nós, bastante. E aquí vou vos enseñar a diferencia máis ou menos das tres. Este é a californiana, está mezclada a Andrei ca fétida. Este é a californiana, este é a autóctona, nosa, que é como grande. Vedes como aplana ahora a cabeza, fijadevos, cando vai andando. Fijadevos ahora aí, que fai como un plano na cabeza. Bueno, pois esta é a nosa autóctona. E a diferencia entre a outra e esta, vese perfectamente no color e máis na actividade que teñen, o sea, en como se moven. E o realmente malo das bichocas saltarinas, porque non é que sean venenosas, é que nos acaban cos nutrientes que botamos á terra, porque non comen materia que estea por descompoñer, comen xa materia que está descomposta, o sea, comen a materia orgánica que xa temos preparada
para botarlle para as nosas plantas, e deso é do que se alimentan, e ao seu paso deixan unha terra empobrecida, sin nutrientes, unha terra seca como embolada, e deixana como sin vida. Entonces, hai que controlar sempre a población, que non se vaya moito de man. Fíjate como corren, como escapan, qué maneira de saltar. Este tipo de bichocas saltarinas asiáticas teñen un sistema de reproducción que se chama, o sea, podense reproducir por partenogénesis. Iso significa que non lle fai falta macho para reproducirse. Se o fai por partenogénesis, non lle fai falta macho e faría como unha réplica exacta, como un clon de si mesma, pero non necesitaría macho. Aínda que tamén pode facelo da maneira convencional. O único bo, por encontrar algo bo, que leín que será, o sea, é genéticamente casi imposible que se crucen, que se mesturen cas nosas autóctonas daqui. Entonces, o millor é controlar a población, quitando as cando as besades, son moi fáciles de reconocer, porque teñen un color acastañado, moi característico. Cando a tocas é dura, non teñen nunca a cabeza plana como as autóctonas nosas daqui. Non viven en comunidade como viven as californianas, o sea, por todo eso, nin son violetas, o sea, sempre teñen un color como acastañado, como arenoso, terreno, así, como arenoso oscuro, como area oscuro, non? Castaño. Tamén depende do que coman, pero polo color diferenciámolas ben. Despois, que cando as queremos tocar, son moi saltarinas, o sea, empezan a facer así, tamén o notas por eso. E despois, cando colles, non é como blandiña, é como un ser rígido, como se fora un escáncer, o sea, que o tacto é moi parecido ao escáncer, pero ollo, o escáncer é bo na horta, que me dera a min ter 80.000 comunidades de escánceres aquí na horta, porque a mitad dos problemas dos bichos iríanse co escáncer, así que se a ves e a reconoces, podes alimentar as galiñas porque non deixa de ser proteína. E a proteína sempre é boa para a alimentación das nosas galiñas. Dille, pase para traballar, rapaza, pase para traballar. Veña, rapaza, Pase para que traballar. na terra do meu home que non traballa non come, Home, está sin facer nada. Boume. Espero terche axudado a diferencialas un pouquiño máis, para que as reconoces, para que sepas cales son boas na túa horta e cales non son boas na túa horta. E agora vou traballar, porque miña nai vai-me a berrar, por levo toda a mañá co teléfono na máis que a gravar. Só le estou a facer vídeos. Que, miña querida xantiña, como vos digo sempre, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.